Hoxe imos falar un pouco de arquitectura, ou mellor dito, dun arquitecto, non da arquitectura exactamente, os cadernos de viaxe de Antonio Palacios. Acabase de editar un texto de edición de Álvaro Bonet, publicado por Engaiolarte. E, a ver, Antonio Palacios foi un arquitecto porriñés, do que hasta agora coñecíamos a súa obra, é dicir, coñecémolo polos seus traballos, pola súa arquitectura. Pero, neste caso, o que fai o autor é unha recopilación dos dibuxos de viaxe que el fixo ao longo, pois, prácticamente de toda España, porque aparece Madrid, Albacete, Toledo, Valladolid, Soria, Sevilla, Huelva, Tarragona. El iba de viaxe e facía esos bocetos. Algunha das obras, si é certo que se chegaron a construir, pero a maior parte son imaxinadas ou cousas que el lle chamaban a atención do que iba vendo polos sitios polos que pasaba, non? E a maiores, isto, bueno, apareceron varios cadernos de viaxe e que son os que aparecen aquí reproducidos, pero a maiores tamén se uniron aquí distintos, pois, bocetos ou dibuxos soltos de coleccións particulares ou que estaban noutras institucións. E a partir de aí, pois, este volumen nos deixa non só a obra del, sino un pouco a súa mirada, como vía as cousas ou os sitios polos que ía pasando. Así que outro xeito de coñecer un pouco a Antonio Palacios, a través de como el vía os sitios que visitaba. Trazar a mirada.